Pendella é unha página web que fixemos co obxectivo de difundir a literatura infantil de tradición oral en Galicia. Como te chamas? Come castañas. E de apellido? Caldo cocido. O que intentamos con esta página web é recoller o material e poñelo nun formato accesible a moitas persoas. Xa Perillana acabaron nun can. O can era coxo, tirouno nun pozo. O pozo era frío, tirouno nun río. O río era branco, tirouno nun campo. O campo era arexa, tirouno nun toxo. O toxo picaba, xa Perillán berraba e o can escapaba. O que tiñamos claro xa desde o principio que queríamos buscar a participación do público, o sea, da xente que visitaba a páxina. Penso que é unha maneira moi sinxela de enviar o dito. Unha pega merga reborderga, gorda repirigorda, acotovelada e xorda. A xente de ver ese material publicado animouse a colaborar. Estamos moi contentos da acollida da xente. Ben falado! Xoguetes con forma de nenas. Muñecas. É redonda e serve para xogar ao fútbol. Unha pelota. Ves como sabes. Estes días que veñen aí de maior convivencia familiar son os tales para pasármolo tempo xogando cos máis pequenos a xogos que estimulen a súa intelixencia, a súa memoria e a súa fala galega. Na páxina que acaban de ver, a orellapendella.org, teñen moitas ideas que seguramente lles van lembrar a vostedes outros recitados, outras adiviñas as que vostedes xogaron cando eran pequenos. Non troncen esa tradición, non priven os máis pequenos desa tenrura e desa intelixencia que vostedes recibiron de pequenos, porque eles son os grandes de mañán. E vos, os pequeniños, pedide aos vosos pais e a vos que xoguen con vos a xogos de lingua. Veredes que ben o pasades. A vor.